A resurrección de Xesucristo será o eixo condutor da xornada que se vai celebrar o vindeiro domingo no Auditorio de Ribadumia. Será dende o punto de vista da física, grazas ás investigacións do padre Carreira. De feito, no acto vaise proxectar un vídeo elaborado por este estudoso. El padre Carreira es un jesuita astrofísico, es doctor en filosofía, en teología, estuvo en Estados Unidos, fue asesor de la NASA, además estuvo también en el Observatorio del Vaticano, fue director, o sea que es una persona muy preparada y además es un científico. A mestura de relixión, ciencia e fe xera polémica e abre o debate. Segundo o padre Carreira, son elementos que non entran en contradición, é máis, unha depende da outra. La ciencia y la fe que no están en contradicción porque todos tienen el mismo origen. Los creyentes sabemos que Dios es el origen de todo, que tenemos además de esta vida natural, una vida sobrenatural de trascendencia, y entonces el padre Carreira se basa en los datos que proporciona la ciencia para aplicarlo a la religión, a la fe. Na xornada deste domingo tamén se afondará noutro dos elementos relixiosos que suscitan máis interese, a Sábana Santa de Turín. La sábana santa, pues es una reliquia, la mejor reliquia que tenemos los católicos. Por eso es muy valorada, pasó por muchos avatares a través de la historia y es estudiada por científicos. Y claro, hay defensores y hay detractores. Ordinariamente, la gente hoy parece que está bastante probada que es auténtica. Á cita van acudir numerosos sacerdotes e fregueses de todo o Salnés. A xornada é aberta ao público en xeral. Está programada para as 7 da tarde deste domingo no Auditorio de Ribadumia. La visitará el próximo 2 de mayo.